E agora vamos a entrevistar a Manolo, que é un pescadeiro. Manolo, cantos anos leva repartindo pescado polos pueblos? 28. 28 anos. E como se fai o de... Como se toma a xente de que ahora lle vendas o pescado así ca mascarilla, recibir os clientes tamén ca mascarilla, como acabamos de ver? Moitos toman en serio e outros vacilan, ou toman a risa. Sí. Dicenche que xa pasaron os carnavales. Bueno, pero ahora cada día que van vendo noticias o que hai, van tomando máis en serio. Bueno, eso me imagino que... Donde vendes o pescado? Pois o que é toda a Cabreira, para baixo por o Puente, toda a zona de Quiroga, por aquí. Tamén teis contacto con esa xente maior que me imagino que tes días para ir a repartir e que están deseando que chegues porque eres a persona que lle leva as novas, non? Porque eles non saben de internet. Bueno, sí, pero Sí. ten a televisión todo día posto, Sí. ten a radio. E aparte, sí, hai pueblos que te esperan porque hai 2 ou 3 veciños simplemente. Entonces esperan que chegues e hai xente que te acolle moi ben, que sempre que chegas a un pueblo é raro. É como aquí Petín. En Petín, sempre que chegas a Petín, é que hai unha alegría da hostia. É un pueblo que levo pouco tempo vindo, que levarei un ano, e desde logo atraite muchísimo. Mira, e como notas estos días que está a xente? Un descontrol de venta. Un descontrol de venta. A semana pasada foi unha cousa moi bruta, dentro do que cabe, non? Esta semana parece que afluxou un pouco, un descontrol. A xente, hoxe vese con máis medo, moi descontrolado todo. Moi descontrolado. E esa xente maior que sirves nos pueblos preguntarache, mira, Manolo, ou non? Bueno, Como xa te reacciona? digo, ten a radio e a televisión todo día posta. O que pasa é que ao mesmo tempo, que se sabe de por aí, que hai por aí, que dixeron que había que no barco tantos, na rúa ou tal. A xente un pouco preocupada, sí, está. Está un pouco, non, está bastante. E guardan a cuarentena, guardan as distancias cando se ven o coche, todo, Sí, acabamos de ver que unha venta que acabas de facer agora, tamén as da plaza de aquí de Petín, Igual. que veñen todos coa súa mascarilla, Sí, e cos seus aparte que guantes. guardan as distancias todo o mundo. Bueno, eso cando empezou, porque non empezaría... Foi a semana pasada. Sí. Eu empecé a anterior a poñer a mascarilla e os guantes e tal, e poñer un pouco en serio, pero serio foi a semana pasada, cando empezou serio. Nos empezaron a descubrir casos serios por aquí. Bueno, que consellos ou que lle dirías a xente, tú que andas tanto polos pueblos, qual é ese sentir e que pensas? Que o que venda fora que se meta na casa e non salga, que nos faga ese favor a todos, que é o que nos levan fastidiado moitos deles. E os de aquí, que miren con quen se relacionan, que non se relacionen moito fora da casa, que non salgan moito, que dicen, eu vou á horta e tal, bueno, pero na horta podes encontrar unha persona que o mellor o ten, non o sabe nin el nin tú. É como eu puño a mascarilla e dicen, no, se tú non o tens, non tens que levar mascarilla, pero non o sei, ando con moita xente, teño que prevenirme a miña xente que despacho. Mira, falando teis algún cliente destos que viñeron de Madrid, de Barcelona? Teis clientes desos estos días? Sí, aquí non nos teño. E eles como respiran? Bueno, nese sentido. Ese día respiraron, puxeme un pouco cabreado con a xente, que a muller dixo home, tira aí nesa parede os cuartos e coscolla aí e que non se arrime ti. E xin, coño, eu veño con mascarilla, guantes, vos vides de Madrid e non traes nada posto. E que o que tiña que estar preocupado era eu, non, porque vos vides de ali e vides sin nada, eu vou con a mascarilla, vou todo. Non sabes, te cerran un pouquinho así con... Os de aquí non, os de aquí respetan de maravilla, pero os que ven da fora moitos deles, parece que os culpables somos nós, son eles os que ven tocar aquí as narices realmente. Que sí, que nos estamos aquí guardando as normas e eles non, e encima van a pasear por aí e van a tocar as narices. Tú bichelos. Claro, claro, A ver, aquí o que nos interesa é saber a testemunha da xente, como tú, realmente sodes os que nos estades dando o que hai por é aí. que nós estamos na calle desde a mañá hasta a noite. E xa che digo, para min son peores que ven da fora tan listos que se fai, peor que os que estamos aquí realmente, porque a xente de aquí guarda unha distancia, guarda todo. E os embargos que ven da fora vente tratando como que se non somos os apestados. Bueno, menos movimiento, me imagino, dícenme que esta Sí, semana sí, que baixou sí, moito sí, a venta. Hola, buenos días. Vemos que todo o mundo anda ca súa mascarilla, cos seus guantes, con medo, non? É que sí, é que a xente tomouso en serio, que se souberan tomado noutros sitios, así non hubiéramos chegado onde chegamos. Nin nós teríamos o problema que temos aquí, porque a maioría da xente o veu de excursión, ou veu de Madrid a traer os netos, ou veu para aquí escapándose, entonces foi o que nos aliou aquí, que senón aquí non había moito problema.
E a min encima xa che digo que máis me fastidia eso, que me digan non te arrimes a min. Digo, coño, levo mascarilla e guantes e estou guardando unha distancia. Usted ven sin nada, ven de Madrid, de zona infectada, e ven impoñéndonos os de aquí. Entendes? Bueno. Sí. Pois moitas gracias, Manolo, polo teu Gracias, testimonio.